As casas teñen usos e eses usos dan nomes que non sempre teñen o mesmo significado en galego e en portugués, polo que os parecidos poden resultar enganadores. Un galego que en Portugal teña unha avaría no coche e pregunte por un taller, desconcertará, porque Taller. en portugués é o cuberto co que comemos. Deberá preguntar por unha Oficina. Pero se despois busca a oficina ou despacho dun abogado, deberá preguntar polo Escritório. E tampouco debe pensar que o escritorio é a mesa sobre a que traballa a persoa que está no despacho ou oficina, porque esa mesa en portugués chámase Secretária. Se o galego, en cambio, quere alugar unha habitación, non debe pedir unha Habitação. porque nese caso deberíanlle mostrar a casa enteira, xa que o que para nós é unha habitación ou cuarto, en portugués é sempre Quarto. ou Assoalhada. E se lle din que está no Sótão. debe saber que está arriba, baixo a cuberta do tellado, non na parte máis baixa do edificio, a que os galegos chamamos soto. Viceversa, cando os portugueses veñen a Galicia, sorpréndense cando ven escrito bodega, porque para eles unha Bodega. é unha porcallada. Con algúns adverbios hai tamén diferenzas. Preto, para un galego, é case só un adverbio que significa a pouca distancia no espazo ou no tempo. Pero Preto. para un portugués é un adxetivo que significa negro. O rapaz é mais preto do que a rapariga. Será que o rapaz é máis negro que a rapaza e non que está máis perto. O que para nós está preto, para os portugueses está Perto. E, falando de cores, roxo para un galego é unha cor que vai do gris ao dourado, e para un portugués Roxo. corresponde ao morado. En boa hora é locución galega, común a Portugal, que dela sacou a forma portuguesa de despedida. Ir-se embora. Así que cando un galego se despida en Portugal, se di que marcha, fará sorrir, porque Marchar. en portugués, como noutras linguas europeas, só significa desfilar. Nese caso, un portugués di que Vai embora. Debemos coñecer ben estes parecidos enganadores para nos facermos comprender perfectamente falando o noso galego en todos os países de lingua portuguesa. Ben falado. Así lle chamamos ao noivo da cabra. Caltrón. É outra maneira máis simpática de chamarlle á cabeza das persoas. Cachola. Responsável. Cando falan os meniños ou os estranxeiros, ás veces fan sorrir porque usan palabras correctas, pero cun significado ou nun contexto que non é o habitual. Pero os meniños que non teñen sentido do ridículo corríxense e por iso aprenden facilmente outros idiomas. Os adultos cóstanos moito máis porque temos moito sentido do ridículo. Unha das palabras coas que os galegos facemos sorrir en Portugal é o verbo marchar. Cando nós decimos teño que marchar, os portugueses sorrín, porque marchar en portugués significa facer marcha, percorrer a pé, andar, camiñar. Para decir marchar, eles utilizan a locución ir embora ou porse a camiño. Claro que a nós tamén nos sorprende que ir embora, que procede de ir en boa hora, o digan simplemente para marchar, porque, boten de conta, unha persoa que queremos moito ten que marchar e di, vou embora. Pois non, para nós esa non é unha boa hora precisamente. Son cousas das linguas. Abur.